Simplificar, reducir e axilizar os procedementos administrativos é o principal obxectivo que busca a nova ordenanza na que están traballando dende o Concello de Pontevedra. Un difícil proceso para os técnicos e que agora se abre á participación da veciñanza. Pero tamén nos parecía interesante abrir esa ordenanza aos veciños e as veciñas, aos colectivos, ás asociacións profesionais, en definitiva, calquera persoa que quixera dicir algo. E por iso que dende esta semana está colgado na web unha pequena introducción, aproximación ao que pretendemos con esta ordenanza, os obxectivos, para que calquera faga aportacións. Haberá contactos con colectivos profesionais e asociacións. A primeira será o vindeiro luns co Colexio de Arquitectos. A concelleira de Urbanismo explicou esta mañá e cun exemplo que se entende perfectamente en que vai a consistir esta simplificación dos trámites en urbanismo. Pois, por exemplo, até o momento facían falta 2 informes diferentes para unha obra, vale? Un informe do enxeñeiro e logo un informe do arquitecto. Bueno, pois consideramos que ese trámite era un trámite que o que facía era alongar os tempos e que non aportaba. Entonces decidimos simplificalo nun só informe, ou ben do enxeñeiro ou ben do arquitecto, con todas as medidas, garantistas e demais que pois garantan que iso está ben. Facémolo sempre que o sexa un procedemento normal ou habitual para determinados expedientes, para determinadas actuacións que teñan unha complexidade maior, pediremos os requerimentos técnicos para garantir pois, que a obra sexa viable. Pero enténdese moi ben dicindo, pois, onde facían falta 2 informes, agora solamente un. Anabel Gulías agarda que a nova ordenanza estea lista para aprobación definitiva entre os meses de outubro e novembro deste ano.